Comenzamos a rolda de prensa do Consello. Acabamos de manter a xuntanza semanal. As cuestións máis importantes son asuntos que afectan a vivenda e o medio ambiente. Aprobamos o Plan Estratégico da Paisaxe de Galicia. É o primeiro plan estratégico despois de aprobar a Lei da Paisaxe, o Regulamento da Paisaxe, o Catálogo da Paisaxe e tamén as directrices da paisaxe. Vai a guiar a nosa acción da comunidade nos próximos 4 anos. É unha folla de ruta para concretar as directrices da paisaxe e a legislación que acabo de indicar. Vamos a mobilizar aproximadamente 40 millóns de euros para seguir poñendo en valor todos os recursos naturais e tamén a paisaxe galega, que é unha das máis fermosas e un dos activos máis importantes desde o punto de vista medioambiental e turístico. Esta estrategia fixa 5 obxectivos xerais e para cada uno recolle distintas medidas executivas, un plan para o control e a eliminación do feísmo en Galicia, o impulso de actuacións de humanizacións e mellora de contornos e espazos urbanos, as prazas e as rúas máis importantes dos concellos galegos, e potenciar o distintivo de bandeira verde de Galicia nos concellos. De momento hai 2 concellos que teñen esta bandeira, Porto do Son e Moaña, e vamos a seguir traballando coa Rede Natura, cos parques naturais e coas reservas da biosfera. Vamos a seguir traballando, por tanto, na paisaxe como un dos elementos fundamentais que protexemos e protexeremos xa na anterior legislatura e durante esta legislatura. Como ven sendo habitual, vamos a dar os datos da pandemia pechados ás 18 horas no día de onte. Xa baixamos de 4.500 casos. Recordarán que chegamos a 22.000 infectados. Neste momento estamos en 4.453. 93 se atopan en UCI, un 4% menos que nas últimas 24 horas e un 63% menos que no pico da pandemia. 355 se atopan nas plantas de hospitalización, un 70% menos que no pico da pandemia. 4.005 se recuperan nos seus domicilios. 106.409 galegos xa superaron a COVID e, polo tanto, persoas que normalmente teñen anticorpos e que teñen un vacinamento natural. Onte faleceron 3 persoas. Seguimos contando, lamentablemente, o número de falecidos, 2.259, dende o primeiro falecido alá polo inverno do ano 2020. A nivel comparativo, en 7 días estamos xa en índice acumulado en 7 días en 46,8 por cada 100.000 habitantes, 20 puntos medios menos que a media nacional. A tasa en 14 días estamos en 121 fronte a 159,5 de media nacional. Somos a segunda comunidade autónoma de menor ocupación da UCI. Temos a metade da ocupación das camas de UCI que a media de España. En Galicia 12,1, en España 26,2. E tamén estamos na metade de ocupación na cama hospitalaria. En Galicia o 4,8% das camas, en España o 8,57%. A porcentaxe de PCRs positivos estivo sempre por debaixo do 3%, en varias xornadas se atopa xa nos entornos entre o 2% e o 3%. Por tanto, vamos a seguir facendo test. Esa é o obxectivo fundamental. Temos uns bons datos, con carácter xeral, algunha tensión na área sanitaria da Coruña, porcentaxe de ocupación de UCI, tamén hai algunha tensión e houbo tensión na área do Salnés, en concellos como Sanxenxo, Vilanova, Marín, na área de Pontevedra. Ben, veremos a ver, mañá volva a reunirse o Comité Clínico e analizaremos a situación da Coruña e a situación de Pontevedra. O índice o cumplen as dúas, o problema son as tensións que se están producindo nas unidades de cuidados intensivos. Como digo, vamos a seguir incrementando a nosa capacidade de detención temperá. Xa somos a segunda comunidade autónoma con máis test de España nas últimas semanas. Algúns días e algunha semana quedamos de primeira entre Castela e León e Galicia, Galicia e Castela e León. Nesta semana, que vai do 1 ao 7 de marzo, convocamos a 100.000 personas para facer cribados. A porcentaxe de afluencia está no entorno do 55%, pero vamos a seguir e vamos a insistir en que a mellor forma é seguir facendo cribados, sobre todo cando facemos cribado de antíxeno
o lóxico é seguir sacando esos cribados con periodicidade. Seguimos analizando as mostras. Neste momento temos 90 mostras de cepa británica secuenciadas, levamos 242 xa finalizadas, a porcentaxe de cepa británica é evidente, xa altísima, 87% de media. Por tanto, este é o problema fundamental desta terceira ola, a porcentaxe de cepa británica que ten unha implosión de contagio moi superior á cepa tradicional que coñecíamos ata a data. Por tanto, debemos seguir sendo prudentes. Hai unha serie de datos moi positivos, temos a esperanza das vacinas, pero esta cepa é unha cepa perigosísima. Fai unha serie de contagio explosivo en moi pouco tempo con algunhas persoas e sin contar a cepa brasileña e a cepa sudafricana que aínda en España se moven, de momento, según datos, se moven en porcentaxes que non son preocupantes. Falamos de vacinas, 233.345 doses administradas e casi 60.000 personas xa inmunizadas o 100% por ter todas as doses dispensadas. Seguro que ao final deste día superarán as 60.000 personas. Según os últimos datos, levamos xa 42.600 maiores de 80 anos que recibiron a primeira dose. Por tanto, estamos neste momento porcentaxe alto, somos a primeira comunidade autónoma en número de persoas vacinadas, me refiro a maiores en residencias, e en relación a maiores de 80 anos estamos aproximadamente xa entre o 20 e o 21% de ese colectivo vacinado. Esta semana recibiremos por primeira vez o 8,2% das vacinas que nos corresponden. E, por tanto, esta semana empezamos a competir en igualdade de condicións que outras comunidades autónomas que estaban recibindo vacinas por riba incluso da súa población diana. Agora, Galicia empeza a competir en igualdade de condicións de acordo coa población diana. Estamos, paralelamente, os maiores de 80 anos, estamos vacinando a distintos colectivos, grandes dependentes, personal docente de menos de 55 anos, para os que utilizamos a vacina AstraZeneca, levamos xa vacinados 25.000. Esta semana e na seguinte semana seguiremos vacinando o personal docente que nos queda, o personal de centros concertados, de centros privados, e tamén comezaremos co personal non docente das institucións académicas públicas, concertadas e privadas. Todo isto, insisto, menores de 55 anos, porque a vacina de Pfizer la temos reservada para os maiores de 80. A vacina de AstraZeneca, como se está indicado para menores de 55, pois estamos dedicando ao personal docente menor de 55 anos. Vamos a seguir continuando o personal sanitario, en este caso das clínicas privadas. Temos 80% vacinado das listas que nos envían os colexios médicos. Estamos vacinando de forma simultánea a todos estes colectivos, a inspectores sanitarios, facultativos de Imelga, Policía Nacional, Policía Autonómica, bombeiros, funcionarios de prisións, personal dos centros de día, personal dos SAF, dos concellos, Servicio de Atención Domiciliaria. Estamos todavía con un par de concellos que temos o listado pendente e, polo que me dicen, fai uns instantes, parece ser que tamén vamos a empezar a recibir os listados da Guardia Civil. Unha vez que os teñamos, empezaremos de forma simultánea a vacinar. Onte mesmo o Goberno venos a comunicar que a finais desta semana recibiremos 30.000 novas doses de vacina de AstraZeneca. Por tanto, podemos axilizar a vacinación en menores de 55 anos. O obxectivo do Goberno é dar unha información puntual a principios da semana que ven e empezar xa a vacinar a persoas galegos entre 50 e 55 anos. Vamos a utilizar todas as vacinas disponibles e vamos a seguir simultaneando os maiores de 80 e os colectivos especificados previamente, pero xa a próxima semana, creo, podemos empezar os galegos entre 50 e 55 anos para utilizar o 100% da capacidade que temos a disposición de vacunas AstraZeneca e, polo tanto, empezar a utilizarlas de forma inmediata. Por tanto, temos 3 vacinas, maioritariamente 2 delas, Moderna menores de 55, Pfizer sin límite de idade, AstraZeneca menores de 55, Pfizer sin límite de idade, Moderna temos todavía moi poucas, e estamos utilizando e desplegando
todas as capacidades. Evidentemente, sería máis fácil tendo vacinas de unha única dose. De momento, eso parece ser que se retrasa polo menos unhas semanas e probablemente hasta finais de marzo e principios de abril non as vamos a ter. Bueno, eso conleva algunha dificultad. O certo que tamén pode ser que as de AstraZeneca se incrementen as doses iniciais, máis recuperar o 8,2% das de Pfizer, pois nos fai ser máis optimistas. Por tanto, insisto, a próxima semana comenzaremos cos cidadáns entre 50 e 55 anos, sin, por suposto, deixar de vacinar os colectivos de maiores de 80 e colectivos de maior risco. Seguimos nos temas sanitarios. Facemos un investimento de 3 millóns de euros mediante tramitación de emerxencia, contratos para a sanitaria da Coruña. Básicamente, compra de PCRs, casi 1,5 millón destinamos a compra de PCRs, medios de transporte, test de antíxenos, máscaras de protección, máscaras cirúrxicas, adquisición de material, tarefas de limpeza, aseo, transporte, seguridade, diversos materiais de carros de medicación, cadeiras ergonómicas, dosificadores de xel, en definitiva, equipamentos informáticos, mantenimento de instalacións, adquisición de mobiliario, etc. Son 3 millóns máis, ven sendo habitual traer 2 expedientes cada semana mediante emerxencia, porque afecta a material relacionado coa COVID. Seguimos desplegando a modernización dos hospitais. Temos 60 millóns de euros para renovación de equipamento sanitario. Recordarán que fai unhas semanas trouxemos o primeiro equipo de ultrasons de frecuencia focalizado para o tratamento do Parkinson, convertindo a área sanitaria de Santiago en área de referencia. É o único hospital, polo menos según a información que temos, de España que ten este tipo de tecnoloxía, e hoxe lle toca o turno a adquisición de 37 equipos radiocirúrxicos para os hospitais do Sergas. 34 equipos van destinados a renovar os que xa temos instalados para intervencións de cirurxía xeral, ortopedia, trauma e uroloxía para todos os hospitais, e compramos 3 equipos específicos para cirurxía vascular. Son intervencións moi complexas de reparación endovascular, de vasos en membros inferiores, do sistema carotídeo, de casos de enfermedade degenerativa, da aorta torácica abdominal. Son aparatos de unha enorme sensibilidade, porque estamos falando, lóxicamente, unha cirurxía vascular de alta complexidade. Un para o Hospital Lucus Augusti, outro para o Hospital de Ourense e outro para o Hospital de Santiago. Pasamos a outras páxinas, neste caso no eido administrativo. No ano 15 recordarán que aprobamos a Lei de Garantía de Calidade de Servicios Públicos, acabamos de aprobar a Lei de Simplificación Administrativa, acabamos de crear 3 comisións de seguimento para implementar a Lei de Simplificación e agora presentamos o Plan Xeral de Xestión de Mellora dos Servicios Públicos 21-23. Son 26 medidas prioritarias en 10 eixos para desenvolver nos 3 próximos anos. Vamos a traballar para seguir racionalizando, disminuindo e acortando os prazos de tramitación dos procedementos. Vamos a falar de simplificación, de control das políticas públicas, da xestión do personal, de transparencia e atención ao cidadán e de outras medidas. Se lles parece, pasamos rápido sobre elas. En materia de simplificación, revisión dos procedementos para suprimir os que aínda son innecesarios, acurtar prazos e universalizar a tramitación electrónica, digitalizar a contratación administrativa, crear modelos normalizados para armonizar os trámites e elaborar guías para orientar os traballadores públicos nos procesos. Xestión de políticas públicas. Avaliar a implantación dunha iniciativa dende o momento en que se planifica ata a súa implantación, unha por unha. Auditoría interna, pois. A nivel de xestión de personal. Rexistro de actividade para analizar a carga de traballo de cada posto de traballo, facer fincapé na formación do personal a través da GAP e supervisar os modelos de traballo a distancia, e que xa temos unha porcentaxe de plantilla importante en teletraballo e, por tanto, necesitamos, lóxicamente, facer o seguimento e alcance das tarefas. E en transparencia e atención ao cidadán vai haber tamén intensidade nas decisións. Actualizará e ampliar os portais de transparencia, un seguimento exhaustivo das queixas que se presentan ante a Administración Pública a través de calquer procedimento e crear un portal de participación cidadá
para coñecer as achegas dos cidadáns para a mellora dos servizos públicos autonómicos. E tamén vamos a plantexar plans de actuación para mellorar a xestión das entidades instrumentais, non solamente a administración pública, senón das empresas e organismos autónomos, revisión das páxinas web das institucións e un programa de integridade institucional e a coordinación de todos os eidos da administración. En definitiva, vamos a seguir traballando e intentar realmente facer unha intensa labor de simplificación, de xestión e de transparencia da administración autonómica que financian os galegos a través dos seus impostos. Vamos aos temas económicos, temas de comercio. Plan de patrocinio e fomento das exportacións galegas. Vamos a chegar a 630 empresas para financiar en parte as súas labores de exportación. Hai unha serie de novedades no Plan FOESGA 2021. Concretamente, vamos a financiar non solamente a participación en formato presencial nas feiras, senón en formato digital. A cantidad de feiras se están facendo xa así. Faremos anticipos para a metade das axudas concedidas. No ano 21 pensamos chegar a 160 feiras en 20 destinos: China, India, Israel, Xapón, Portugal, Marrocos, Brasil, Emirates, Estados Unidos ou Canadá. O programa se desenvolve en colaboración coas cámaras de comercio. As achegas fundamentais son para as pequenas e medianas empresas, que son as que lle custa máis exportar. FOESGA, dende o ano 14, leva facilitada 2.200 pequenas e medianas empresas que melloren a súa presencia no exterior e permitiu participar en 429 eventos internacionais e apoiamos dende o ano 14 este tipo de feiras e de presencia institucional no exterior con 9,4 millóns de euros. Hai unha serie de proxectos que sigue apoiando as exportacións. Recordamos tres: Galicia Exporta Digital, que son 6 millóns de euros. Os interesados poden solicitar todavía ata o 30 de xuño axudas para vendas internacionais, tanto para PMEs e autónomos. Tamén temos aberta a convocatoria de contratación de expertos en comercio exterior para as pequenas e medianas empresas e a oficina Brexit, que recordarán, explicamos aquí fai tempo. Pois ben, temos xa pechada as exportacións do ano 2020. A pesar da pandemia, a pesar das circunstancias, a pesar de todo o vivido, tanto de forza estado de alerta, de emerxencia, con peche prácticamente a maioría de actividade económica, e a pesar de que todavía seguimos en estado de alarma, con toque de queda, e a pesar da contracción da economía mundial, o certo é que exportamos 20.871 millóns de euros. É o cuarto mellor ano e o cuarto ano consecutivo por riba de 20.000 millóns de euros. As exportacións galegas se contraeron un 6%, as exportacións españolas un 10%. As vendas galegas no exterior xa supoñen un 8% do total das exportacións españolas e subimos un escalón, xa somos a quinta comunidade autónoma en volumen de vendas, subindo un posto con respecto ao ano 2019. O número de empresas galegas que exportan se move na cifra de 7.000 empresas. As que exportan de forma continuada, exportacións regulares, estamos falando de máis de 2.500 empresas. E este ano, a pesares, insisto, de que non foi o mellor ano das exportacións, si nos parece que foi un ano moi potente. A verdade é que a aportación das exportacións do sector da automoción e do sector da conserva foron claves para obter este resultado moito mellor que o de España. E o saldo entre importacións e exportacións si ten un saldo histórico. É certo que exportamos un pouco menos, pero é certo que importamos un pouco moito menos, e o saldo é un superávit de 4.274 millóns de euros. É un superávit histórico entre importacións e exportacións en plena pandemia. Insisto, creo que a economía galega se defendeu con moito vigor, estando dentro de un país como é España, que tivo unha contracción do Produto Interior Bruto do 11%. Un país que tivo unha contracción das exportacións do 10%. Pois, a pesar diso, a economía galega acreditou que é a quinta economía exportadora de España.
Cambiamos de asunto. Hai 4 sindicatos, a CUT, a CIGA, a CNT de Vigo e STEG, que presentan folga xeral o día 8 de marzo. Temos que presentar, por tanto, os servicios mínimos correspondentes. É un día laborable. Vamos a estar operativos, sobre todo para atender menores, maiores, a xestión educativa, a xestión docente. No ámbito docente, se reforza o persoal, estamos en plena pandemia, que debe permanecer nos centros, sobre todo no caso do alumnado con necesidades educativas especiais, que temos que atender. No ámbito sanitario, ademais do normal, en unha folga xeral, vamos a asegurar o control de calquera incidencia que se poida producir e non vamos a disminuir os cribados por razóns obvias, e vamos a manter os servicios públicos esenciais de información e continuidade das emisións radiofónicas e televisivas da CRTVG. Ben, isto é, por tanto, os servicios mínimos que suelen ser habituales o 8 de marzo, dado que hai algunha central sindical que plantexa folga xeral ese día. Vamos ao visto prace e aprobamos os estatutos do Colexio Oficial de Psicología de Galicia, que abranguen a 3.205 colexiados. O que facemos é modificar os estatutos para adecuarse á normativa actual. Licitamos a xestión dos albergues do Camiño de Santiago. Somos perfectamente conscientes de que non vamos a chegar nin moito os 305.000 peregrinos no ano 2019, pero tamén somos conscientes de que temos que estar preparados, porque os establecementos do Camiño, os albergues, proporcionan servicios de calidad, onde se ubican nos povos son focos de economía e contribúen a difundir o patrimonio cultural de Galicia. Por tanto, licitamos para o ano 21 e 22 a atención, a limpeza e o cobro de ingresos nos albergues públicos do Camiño, por 7 millóns de euros. Son 55 albergues de xestión directa, 51 funcionando e 4 que se van incorporando. Estamos rematando de Vigo, de Oseira en Ourense, aínda quedan 2. Tamén abrangue 3 puntos de información ao peregrino, que dependen da Xunta de Galicia, e outros puntos de información en 19 albergues que, aínda formando parte da rede, están xestionados por entidades. Básicamente son concellos. O Xacobeo asume a financiación deste contrato, que alcanza un valor de 16,6 millóns de euros, porque ten a posibilidade de 2 anos prorrogables a outros 2. Asunto en materia de infraestructuras, unha senda exclusivamente peonil en Reza, na cidade de Ourense. E a estrada 402 en Reza, 1.100.000 euros, son 2,7 kilómetros, onde vamos a facer beirarrúas, seguridade, mobilidade, zonas de paradas de autobús. Bueno, en definitiva, estamos falando da beira do río Miño, temos un compromiso de mellorar esas sendas que veñen máis atrás da cidade de Ourense e que prosiguen Miño abaixo. Índice de calidade do aire. Galicia xa procedeu a realizar os cambios necesarios para calcular o índice de calidade do aire e adaptarse á Axencia Europea de Medio Ambiente. Solamente hai 5 comunidades autónomas en España, somos a maior de todas elas, a Rioxa, Aragón, Murcia e Ceuta. Nós somos a maior, como digo, destas. Medimos, de acordo coa Axencia Europea de Medio Ambiente, o índice de calidade e damos publicidade ao respecto. A tal efecto, asinamos tamén un convenio coa Universidade de Vigo para o control aerobiolóxico de Galicia. Vamos a medir a calidade do aire e moi especialmente a presencia de polen no ambiente. Facemos un convenio coa Universidade de Vigo ata o ano 2024. Esta universidade, que ten unha dilatada experiencia neste eido, recolle mostras aerobiolóxicas en 4 estacións: Santiago, Lugo, Ourense e Vigo. Con estas mostras facemos un mapa bastante aproximado. Os investigadores apuntan que aí se produce a maior concentración de contido alérxico, e vamos a publicar dende marzo ata xullo. Vamos a realizar unha predición de presenza de pole. Cada 6 meses se elabora unha memoria e se leva a cabo tarefas de difusión e análise. Por suposto, os datos os facilitamos á Consellería de Sanidade no caso de que necesite algunha actuación no ámbito sanitario, pois sería xa competencia da Consellería de Sanidade. Medimos a venda de peixe e de marisco en total de produtos do mar de Galicia no ano 2020. Temos que decir que, a pesares da contracción do mercado, a pesares da crise da hostalería, a pesares de todas as dificultades, defendimos bastante ben o peixe e o marisco en Galicia. Evidentemente ten baixadas. No que se refire ao peixe,
capturamos un 2,4% menos e facturamos un 6% menos. Si collemos o total de peixe e marisco vendido nas lonxas galegas, o resultado sería caída do 5% das cantidades comercializadas e unha baixada do 10% da facturación. Facturamos 413 millóns de euros de peixe e marisco nas lonxas. Por que se produce isto? Pois, evidentemente, porque o canal da hostelería falla e automáticamente, sobre todo no tema de moluscos e bivalvos, hai unha disminución importante do prezo. Así como o peixe baixa o 6%, o mix de peixe e marisco chega a unha baixada do 10%. En todo caso, estamos en 413 millóns de facturación e o prezo medio dos produtos do mar se mantivo en 2,75 euros o kilo, supón a terceira mellor cotización da serie, e por grupos de especies, o 92% da cantidade comercializada en 2020 foi peixe. 300 millóns de euros de facturación, dos 413, 300 millóns peixe, 8% foron bivalvos. Zonas xeográficas, as lonxas con maior pesca son os da provincia da Coruña, 52%, despois a provincia de Pontevedra, 25%, as de Lugo, 23%. As 5 lonxas máis importantes, desde o punto de vista de capturas, son ordenadas deste xeito: Coruña, Vigo, Ribeira, Burela e Celeiro. Representan o 82% dos produtos frescos comercializados e o 73% da facturación. Hai outras lonxas, sobre todo no ámbito de marisco e bivalvos, como é o Grove, Cambados, Noia e Carril, que presentan tamén datos importantes. Por especies, a máis comercializada foi o xurelo, 32.000 toneladas. A seguinte, a pescada, 26.000 toneladas, e o terceiro, o lirio, con 20.000 toneladas. Na facturación, a pescada, supón casi o 25%, 100 millóns de euros. Vale, estes son os datos, como digo, é verdade que non se pasou ben en ningún sector, sin dúbida, pero hai sectores con unha baixada de facturación o doble, o triple, o cuádruple do sector da pesca. Insisto, non estamos contentos, pero sí estamos aliviados unha vez que vimos o resultado final e definitivo. Agora temos o problema da potabilización non, pero de auga doce que se está producindo como consecuencia das frontes chuvias no ámbito dos parques marisqueiros, e iso é un problema adicional ao que xa tivemos no ano 20. Seguimos con temas do sector primario. Volvemos a renovar e encomendar a empresa SEAGA a retirada e a destrucción de niños da vespa velutina. 1,7 millóns de euros. Hai 300 municipios que confirman a súa adhesión ao plan. Antes tiñamos 2,85, agora se aproximan 15 máis. O 96% dos municipios estamos dentro do mesmo paraguas. O prazo máximo de actuación para a retirada dun niño accesible será de 5 días hábiles, chamando ao teléfono 012. Estamos falando de niños accesibles. Hai algún que hai dificultades e podemos sobrepasar ese día. Pero digo, estes son os datos, e, por tanto, se os galegos observan que isto non se produce, pois deben de reclamar, porque non se estaría cumplindo o contrato e a encomenda de xestión que se fai a SEAGA. 5 días hábiles dende a notificación ao 012. O ano pasado retiramos 16.700 niños, 6.640 na provincia de Coruña, 5.000 na provincia de Pontevedra, 2.000 en Lugo e 1.300 en Ourense. Estamos, por tanto, traballando, creo, de forma útil e vamos a seguir traballando no ano 21. Seguimos no ámbito da atención primaria. Vamos a seguir apostando pola boa calidade xenética da madeira que plantamos para ser máis fortes ante as enfermedades, ante as pragas e ante o cambio climático. Vamos a investir 1.400.000 euros para obter materiais forestais de reproducción, froitos e sementes, e incidir na mellora xenética de especies claves do noso monte. Por tanto, analizamos o plan de actuación do medio rural neste ámbito, en tarefas de reforestación. Nós temos neste momento 16 hortos de semente. Básicamente, estes son os hortos de maior categoría xenética, onde temos piñeiro do país, abeto Douglas ou paradoiro. E temos 3 campos de plantas nai de carballo que xestionamos en terreos da comunidade. Agora vamos a seguir traballando e vamos a implantar outros 5 novos hortos de piñeiro. Temos un déficit de coníferas,
Para completar a dotación actual dos 16, pasamos a 16 máis 5 e mantemos os 3 campos de planta nai de Carballo. Os 5 hortos de pino radiata sería un de pinos pinaster, un horto, 2 de pino pinaster resistente a praga do nematodo e outro de piñeiro albar. Ben, vamos a seguir traballando. A clave é o que se planta, a semente, é a clave para posteriormente obter a maior rendibilidade da madeira e tamén, por suposto, a maior certificación da mesma. E abordamos os últimos 3 asuntos relativos a vivenda e paisaxe. Vamos a subsidiar, é dicir, a financiar a tipo de interese cero moitos dos préstamos que piden os particulares ou as comunidades de veciños para facer obras de rehabilitación nos inmobles. Temos convenios coas entidades financeiras, entre o Instituto Galego de Vivenda Solo, a Banca, Caixa Rural, CaixaBank, Banco Sabadell e de Ochopan, para préstamos a comunidades ou préstamos a persoas, a propietarios, persoas físicas. Que vamos a facer hoxe? Pois tipo cero, interese cero para esos préstamos cando o soliciten as persoas individuais, as persoas físicas. Cales teñen dereito a ter un préstamo a tipo de interese cero? Pois aquelos cuyos ingresos non superen 5,5 veces o IPREN, que son 41.000 euros aproximadamente, 41.500. A porcentaxe de subsidiación pode chegar ata o 100% durante 4 anos. No caso de préstamos cualificados para comunidades de propietarios, aí o que facemos é prestar, pero non financiamos o 100% o tipo de interese. De que se trata? Se trata de adecuar a estrutura constructiva do edificio, de mellorar as condicións de habitabilidade, de eficiencia enerxética e de accesibilidade de cuestións de acabado xeral. Verán que hai moitas vivendas e moitos edificios neste momento que están renovando as súas fachadas. Moitísimos, máis que nunca. Creo que hai que seguir por aí. A renovación de fachadas con leva forro enerxético, cando se fan de forma correcta, e ademais teñen unha línea directa da Xunta de Galicia. Por tanto, espero e desexo que durante todos estes anos, vamos a ver se se concretan os fondos europeos dedicados a tal fin, podamos pegarlle unha volta aos edificios, sobre todo os máis antigos, os edificios en altura, con cores ou con materiales impropios, para deixar unha Galicia como corresponde, unha Galicia máis fermosa, utilizando créditos da Xunta, incluso sin interese, no caso de que se soliciten por persoas físicas e non por persoas físicas e non por persoas xurídicas. Seguimos falando de vivendas. Temos 47 centros históricos en Galicia. Vamos a seguir traballando para que a xente poda mercar unha casa nun centro histórico. Eliminamos o requisito de menores de 35. Non, calquera persona que quera comprar unha casa, teña a idade que teña, vale. Se incrementa o límite máximo de ingreso. Estaba no 3,5 do IPREN, chega ao 5,5 do IPREN. Por tanto, 40.500 ou 41.500 euros de ingresos. E as persoas beneficiarias, o que lle pedimos, lóxicamente que teñan nacionalidade española ou residencia legal, ter ingresos anuais máximos de 41.357, esa é a cantidad exacta, 5 veces o IPREN, ten adquirido unha vivenda a partir do 1 de xaneiro do ano 21 e estar empadroado na vivenda adquirida e non posuir outro inmoble. Dende que se compra ata que se ocupa pode pasar 5 anos. Antes podía pasar un ano, había cantidad de problemas, non tiña licencias, non tiña licencia de ocupación, en fin, había moitos problemas. Bueno, estamos intentando ampliar, porque do que se trata é que a xente poda ir a vivir a un casco, e do que se trata é facilitar e non comprometer dificultades ao respecto. E, por último, como lles comentaba inicialmente, aprobamos o primeiro Plan Estratégico da Paisaxe de Galicia. É unha folla de ruta, obxectivos, liñas maestras, 40 millóns de euros, 40,5 millóns de euros. En definitiva, levamos traballando moito nesto. Isto é un traballo que non se ve e que non se verá durante tempo, pero estou convencido que é un traballo que queda feito. Dende a Lei da Paisaxe, aprobamos o catálogo da paisaxe, as directrices da paisaxe, o regulamento da Lei da Paisaxe. E agora aprobamos o Plan Estratégico da Paisaxe. A nivel xeral, o propósito é acadar unha paisaxe de calidade. Temos unha paisaxe de calidade. O problema é que, ás veces, maltratamos a paisaxe.
e convertimos un paisaxe fermosísimo nun paisaxe deteriorado. E a nivel particular buscamos 5 obxectivos. Fixar e executar un método de traballo. Temos que ter un método, porque a sensibilidade da xente existe. O problema é que, se non hai método, pois cada un considera que a paisaxe se atende de unha forma. E non é así. Desenvolver, renovar instrumentos de protección. Terceiro lugar, emprender accións concretas de mellora. En cuarto lugar, afondar na colaboración administrativa. Non podemos facer as cousas sin os concellos, é imposible. Os concellos son os que establecen as ordenanzas incluso das cores, as ordenanzas das luminarias, as ordenanzas dos letreiros. Vemos casas fermosísimas, modernistas, fantásticas, e vemos un letreiro abaixo de unha tenda que non ten nada que ver coa fachada da casa. Na maioría dos países europeos eso está prohibido. Aquí, se o Concello non o regula, pois podemos poñer unhas luces de neón naranxas sobre unha fachada modernista, e a verdade é que os ollos se van hacia esas luces e non hacia a calidade arquitectónica do edificio, onde lamentablemente ten que aguantar ese tipo de rótulos. Pois ben, incidir na sensibilización e na formación paisaxística, ese é o obxectivo. Hai 5 liñas operativas. Vamos a dedicar por primeira vez un plan para o control de eliminación do feísmo. Unhas 300 actuacións, de 3.000 euros cada unha. Estou convencido que 300 actuacións, con 3.000 euros cada unha, baixamos 3.000 notas de feísmo en Galicia. Absolutamente convencido de que temos que ir. É a primeira vez que o facemos. Penso que vai a valer a pena. Por tanto, os cidadáns galegos teñen cada un 3.000 euros en 333 solicitudes para disminuir en 333 actuacións o problema que temos en algúns casos en moitos lugares. Vamos a dedicar 18,4 millóns de euros para seguir humanizando as prazas, as calles, as rúas máis importantes dos povos. Hai algunhas prazas fermosísimas que as vamos a rehabilitar e as deixamos moitísimo peor que antes de rehabilitar. Por tanto, non se trata só de rehabilitar unha praza, se trata de rehabilitarla cos materiais axeitados da praza, e non con materiais importados que non teñen nada que ver co perímetro dos edificios nin coa praza cando se concibiu. 18,4 millóns de euros. Intensificar o interese dos concellos por ter unha bandeira verde. Todos os concellos presumen dunha bandeira azul na súa praia. Pois os concellos que teñen bandeira verde cumplen uns parámetros paisaxísticos. Pactos da paisaxe, como que asinamos en Cercedo Cotobade, para acotar unha serie de intervencións. Estrategia de infraestructura verde de Galicia para afondar nunha contorna máis humanizada posible e mellor conectada a través de espacios itinerarios de valor ecolóxico. Vemos cidades rodeadas de eucaliptales, cando que distinta sería esa cidade se estivera rodeada de frondosas. Esos montes son montes moitas veces de titularidade pública. Por tanto, esos corredores de frondosas que contornean unha cidade ou un pobo teñen un valor paisaxístico enorme. Toda a capacidade e todos os activos dese pobo sube automáticamente de valor se cuidamos ese tipo de contornas. Vamos a incidir nas sendas e itinerarios peonís de interés paisaxístico. A senda litoral de Galicia que estamos construindo, carísima evidentemente, pero temos que ir construindo, temos a moitísimos kilómetros. Ou outras como as que artellan o Centro Xeográfico de Galicia en Antas de Ulla. Potenciar o contacto coa paisaxe. Temos un convenio coa Federación Galega de Ciclismo que nos leva a plantexar coñecer a paisaxe de Galicia a través de bicicleta, 8.000 kilómetros de paisaxe en mountain bike. Temos unha ruta de faros galegos de 900 kilómetros, dende a Guarda ata Ribadeo. Renovar e preservar e reforzar os parques naturais, os espacios Rede Natura e renovar cuidar as reservas da biosfera. Para isto dedicamos 10 millóns de euros. E faremos o primeiro congreso da paisaxe galega durante este Xacobeo. Bueno, vamos a seguir traballando, creo que isto é lento, pero vai dando froitos e estou convencido que acertamos por este vieiro. Mais nada, até aquí o Consello da Xunta.
Bos días, presidente. Eu quería preguntarlle pola Semana Santa cal é a opinión da Xunta respecto o debate que está habendo sobre o levantamento das restriccións. Se está do lado do goberno de, creo que son 9 autonomías que están en contra de levantar as medidas de restricción, ou por contra está máis a favor de posturas como a de Madrid, que alega salvar a economía para rebaixalas. E tamén quería preguntarlle, neste sentido, se a Xunta prevé abrir perimetralmente dentro Galicia, é dicir, que teñamos mobilidade entre todos os concellos, por se pode dar a paradoxa de que poida vir alguén de Madrid ou de Castillo ou de Asturias e alguén de Vigo non poida ir ata a Coruña. Esa a última. Tamén quería preguntarlle por un elemento que afecta as competencias autonómicas, creo, que é o tema das presas e a súa seguridade, que hai un tercio de presas galegas entre as que teñen principales riscos de sufrir problemas de emerxencia, que carecen de plans de emerxencia. Quería preguntarlle por que é así e que vai facer a Xunta. Gracias. Moi ben. Vamos a ver, en relación coa Semana Santa, creo que dende esta mesma tribuna ou unha parecida a esta me pronunciei fai semanas e dixen que un mes nunha pandemia é un enorme tempo como para facer prediccións. Por tanto, se coñecemos como funciona este virus e, sobre todo, como funciona como consecuencia da cepa británica xa predominante en España e en Galicia superando o 80%, me parece moi precipitado facer prediccións a un mes antes da Semana Santa. Miren, hoxe é día 3, 4 de marzo, hoxe temos 4.500 personas infectadas. Fai un mes estaríamos en 20.000. Pasaron 3 semanas e media. A diferencia nunha pandemia en 3 semanas e media é unha diferencia de alfa e omega. Por tanto, nos pronunciamos onte do mesmo xeito que nos pronunciamos fai semanas e lle pedimos ao Ministerio que non adoptara ningunha decisión con data desta semana e esperar como mínimo unha semana máis para adoptar unhas decisións máis concretas, máis serias e máis aproximadas á data real da Semana Santa. O que está claro é que o principio no que nos debemos de inspirar en calquera decisión é o principio de prudencia. É certo que hai máis persoas que xa están inmunizadas porque pasaron a enfermedade, hai máis persoas vacinadas porque empeza a funcionar lentamente, pero empezamos a ter persoas vacinadas. É certo que coñecemos mellor o tratamento, que temos moitas máis probas diagnósticas, pero abandonar a prudencia sería un erro que non deberíamos de permitirnos. O máis prudente, por tanto, é ir vendo como está o resultado semana a semana, e non tomando decisións precipitadas. Probablemente, cando queden de días para a Semana Santa, unha semana para a Semana Santa, deberíamos de tomar unha decisión definitiva, pero sempre baixo un criterio de prudencia e, no caso de dúbida, quedarnos con un criterio conservador no ámbito da mobilidade, é dicir, non ampliar a mobilidade de forma xenérica e ilimitada, senón con criterios conservadores e puntuais. Sobre os peches, nós estamos con ese criterio traballando en Galicia e certamente, pois, volvo a reiterar, hai notas que aparecen por aí, hai moitísimos indicadores da pandemia, pero hai un indicador elemental. O indicador de todos os indicadores é a tasa de mortalidade, o número de persoas que faleceron durante a pandemia. Dende que empezou a pandemia no mes de febreiro do pasado ano ata o 3 de marzo, a porcentaxe de mortalidade en España, mortalidade oficial, son 148 persoas por 100.000 habitantes. A taxa de mortalidade en Galicia é de 82 persoas por 100.000 habitantes. Seguimos sendo, durante todo este ano de pandemia, a comunidade autónoma con menor mortalidade de toda a península. Por tanto, esa é unha taxa que o que mide, lamentablemente, son as persoas que faleceron. E hai outra taxa importantísima que é a ocupación da UCI. España a ocupación da UCI está no 26% e en Galicia no 12%. Da porcentaxe de ocupación de UCI, lamentablemente unha parte desa se vai posteriormente a cubrir unha nota necrolóxica. Por tanto, prudencia absoluta,
tomarnos un pouco máis de tempo para tomar esa decisión, e a decisión que se tome non pode abandonar en ningún caso criterios de prudencia epidemiolóxica e de situación real en ese momento. En relación con os peches, vamos a ver, ocurra o que ocurra, se hai algunha comunidade que abre, no caso de que se chegase a ese acordo, entendo que ninguna comunidade adoptaría un criterio para a persona que chega distinta da persona que está. Por tanto, se unha persona chega a Vigo, e de Vigo non se pode ir a Coruña, esa persona que chega non pode ir a Coruña. Pode decidir ir a Coruña, pero o que non pode decidir é chegar a Galicia e moverse por Galicia como se non lle afectara as restriccións interiores. Sempre foi así. E en relación coa mobilidade, nós en Galicia vamos a intentar que a mobilidade en Galicia sexa unha mobilidade ampla. Se non pode ser total, pero eso non o podemos decir ata que queden uns días antes de que inicie a Semana Santa. Si mantemos os índices que mantemos agora, a mobilidade interior de Galicia será unha mobilidade altísima. Pero eso, ata que cheguemos á última semana de marzo, non o vamos a poder anunciar. As presas. Sí. Sí. Vamos a ver. Efectivamente, hoxe comentamos. Vamos a ver, todas as presas de titularidade da Comunidade Autónoma teñen un plan de seguridade, todas. Por tanto, todas as presas, pantanos, embalsas que dependen da Comunidade Autónoma, todas teñen un plan de seguridade, todas. Hai pantanos, presas que dependen dos concellos. A responsabilidade é unha responsabilidade local, do concello, que ten a concesión da presa e, por tanto, ten que xestionala e cumprir a normativa. Por tanto, cada administración pública ten que saber e ten que dar conta da súa propia responsabilidade. En todo caso, me parece prudente, eu pedín á conselleira que leva a Administración Hidráulica de Galicia que revise e que, no seu caso, notifique o titular de esa presa, o titular da concesión, as súas obrigas legais, con independencia, lóxicamente, que as nosas están, polo que se me dice, salvaguardadas e cumplidas. Pero, efectivamente, hai algúns encoros, algunhas presas que non están cunha actualización do plan de seguridade e do plan de evacuación e, por tanto, están nunha situación atípica ou irregular. Sí, presidente, bo día. Un pouco incidindo na pregunta que lle formulou o compañeiro, en relación a esa proposta por parte do Ministerio de Sanidade que está en riba da mesa e que suxire pois que se manteñan os peches perimetrais e tamén outras cuestións como que os estudantes, por exemplo, non podan, sería favorable que non puidesen volver aos seus fogares en Semana Santa. Vostede agora fai unha referencia ás bondades de manter o criterio máis conservador chegado o momento. Vendo o que pasou nas anteriores olas, sempre que houve este tipo de aberturas, pensa que o criterio máis conservador para a Semana Santa sería manter o peche perimetral de Galicia? Esa sería unha pregunta. E despois tamén lle quería preguntar en relación ás concentracións do 8 de marzo e vendo as decisións que se tomaron en comunidades como Madrid, se a Xunta como autoridade que xestiona o estado de alarma en Galicia plantexou ou prevé plantexar a delegación de goberno que non haxa esas concentracións por unha cuestión de saúde pública. E, en último lugar, xa en relación ao anuncio que fixo de que a semana que ven se empezarán a vacunar as persoas de entre 50 e 55 anos, e quería saber se xa está concretado exactamente o día ou o día no que se vai empezar a citar e tamén que criterio se vai seguir, digamos, para a parte desa poboación que non forma parte dos colectivos específicos prioritarios tipo docentes e demais. Grazas. Ben, vamos a ver, en relación co peche volvo a reiterar, estamos a día 4 de marzo. Se usted me pregunta o día 25 de marzo, eu lle vou a dar toda a información concreta e polo miúdo. Nós lle propuxemos ao Ministerio, e houve máis comunidades autónomas, e o Ministerio aceptou ao final que onte non se adoptara unha decisión definitiva, porque nos parece que é unha decisión precipitada. Non se pode adoptar unha decisión o día 3 de marzo, cando a Semana Santa comeza o día 27 de marzo, e os festivos son o 1 e o 2 de abril. Nos parece, e así o propuxemos, que era unha decisión precipitada. Concordamos co Ministerio que o criterio de prudencia debe ser un criterio comúnmente admitido e concordamos co Ministerio que os criterios que se fixeron en Navidad, que non compartimos,
e que o dixemos moitas veces, como o tema dos achegados, o tema de mobilidade plena dende o día 23 ata o día 6, etc., esos criterios quedaron evidentemente acreditados que foron criterios precipitados e frívolos. Por tanto, eu agradezo que o Ministerio cambie un xiro de 180 grados as súas propostas, me parece ben, creo que vai polo vieiro da prudencia epidemiolóxica, pero nos parece que o día 3 de marzo non debemos de tomar decisións que afectan o día 1 de abril, nunha pandemia, insisto. Vamos a ver como nos movemos. Estamos ampliando claramente a apertura. Estamos facendo con distintas intensidades en prácticamente todas as comunidades autónomas. Os ciclos epidemiolóxicos son de 8 de días. Nos quedan como mínimo ata a Semana Santa 2 ciclos epidemiolóxicos. Vamos a ver como vai evolucionando. Como vai a evolucionar Andalucía, como vai a evolucionar o Levante, como vai a evolucionar a zona verde de España, a costa cantábrica e atlántica. Bueno, pues vamos a ver todo isto. Creo que a prudencia, e onte foi, digamos, o criterio que prevaleceu. Me parece correcto. Pero volvo a reiterar, a mí a prudencia non a podemos nunca desbotar, nin podemos precipitarnos para abrir, nin para pechar. Ahora, se hai dúbidas entre abrir ou pechar, eu prefiro pechar. Pero, neste momento, decir que temos que pechar todas as comunidades autónomas en España a 2 ciclos epidemiolóxicos do inicio da Semana Santa, non comparto ese criterio. Por tanto, me parece que un bo criterio pospoñer esa decisión ata dentro de 10 días, se é posible. Sobre a data, eu o que intentei é trasladarlle aos galegos que a próxima semana empezaremos a vacunar as persoas entre 50 e 55 anos utilizando vacunas de AstraZeneca que nos chegan por riba das que inicialmente tiñamos previsto. Non vamos a ter vacinas esperando nas frigoríficos, vamos a dispensalas. Eu supoño que entre o lunes e o martes da semana que ven vamos a informar que día podemos comenzar na próxima semana a ese grupo de idade. Pero, por suposto, que vamos a seguir de forma simultánea cos maiores de 80, o 20%, 21% xa están vacinados a primeira dose, e todos os colectivos que acabo de referir. Os colectivos sanitarios, os colectivos docentes, os colectivos de forzas e corpos de seguridade, os inspectores, etc. E todo eso vamos a facelo de forma simultánea. Eu espero, ata a semana que ven, se non lle importa concretar a data, pero creo que a semana que ven podemos empezar a vacinar as persoas entre 50 e 55 anos. E eu pido comprensión, porque haberá xente de 80 que mirará como unha persona de 54 anos se vacina. E ao mellor unha persona de 87 aínda non se vacinou porque non chegou a letra. Pero non vamos a sacar ningunha vacina para os maiores para distribuíla en persoas de menor idade. Simplemente vamos a coller a vacina que está prevista para menor idade e implementala dentro desa categoría ou desa franxa de idade. En relación coas manifestacións do 8M, acabamos de coñecer, supoño que será exacta esa información que leímos por teletipo, a decisión da Delegación do Goberno de Madrid de prohibir todas as manifestacións do 8M. Eu que pido ao Goberno que, por favor, concrete dunha vez cal é a súa decisión, porque esta é unha decisión do Goberno Central, é a que permite facer manifestacións. Sorprendentemente, vimos fai uns poucos días en Galicia que se autorizou unha manifestación dos negacionistas que se manifestaron en Santiago, provindo de distintos lugares, estando pechada a comunidade autónoma e moitos deles sin mascarilla. Eso é máis que sorprendente. Por tanto, nos gustaría, se o Goberno pode aclararse internamente e aclarar os demais, si as manifestacións do 8M están prohibidas en toda España. Creo que ben mal a pena coñecer ese dato, mas quedan moi poucos días. Nós temos moi claro que desde o punto de vista sanitario, en un estado de alarma, con toque de queda e con limitacións da hostelería e outros servicios, facilitar este tipo de manifestacións é unha decisión de alcance e, dende logo, de facerse
ten que cumplir estrictamente todos os controis sanitarios. Eso sí que chamamos a atención. Por tanto, vamos a ver que é o que ocurre. O que sí é sorprendente son estes bandazos, como vostede se pode imaginar. Pero se o goberno aprendeu de unha autorización neglixente que foi a que produciu o 8M do ano 2020, pois creo que eso hai que recibilo de forma positiva. Esperemos que se aprenda dos erros cometidos durante a pandemia, e iso foi un dos grandes erros que cometeu o Goberno Central autorizando manifestacións masivas cando xa a epidemia estaba extendida por distintos lugares de Europa, especialmente Italia. E a outra, había máis cousas? Non. Buenos días, presidente. Yo quería preguntarle qué le parece la actitud de Ayuso de querer abrir la comunidad en Semana Santa. Parece que ahora está en boca de todos y que el resto de las comunidades no están de acuerdo. Gracias. El resto de las comunidades autónomas, al menos algunas, ayer hemos planteado, es un asunto de enorme calado social y de enorme calado económico, no precipitarse en la toma de decisiones. Y, por tanto, tomar esta decisión cuando transcurran varios días y queden menos días para la Semana Santa. Por tanto, me parece que es una decisión lógica, centrada y basada en criterios epidemiológicos. Cada 7, 8, 10 días se miran los efectos de las medidas que en cada comunidad autónoma están vigentes. Una vez que hemos empezado la apertura en todas las comunidades autónomas, o en la mayoría de ellas, hay comunidades que llevaban 2 meses cerrada la hostelería en su totalidad, 2 meses y medio. Y una vez que hemos empezado a abrir, lo lógico es esperar hasta la última semana del mes de marzo y tomar una decisión al respecto. Comprendo que eso produce pues, un problema de planificación para la industria hostelera, pero es mucho mejor albergar alguna esperanza que 3 semanas o 4 semanas antes cerrar cualquier tipo de esperanza. Eso en primer lugar. En segundo lugar, el criterio de prudencia creo que debe de presidir e inspirar todas las decisiones, siempre. Y en el ámbito sanitario ese criterio es inexcusable. Y en tercer lugar, mire, la capacidad y la situación de inmunidad de la población de Madrid es muy superior a otras poblaciones de otras comunidades autónomas. Madrid tuvo una muy potente primera ola, hubo mucha gente que lamentablemente falleció, otra gente que quedó inmunizada y, por tanto, la población madrileña entre el 18 y el 20% está inmunizada. Hay otras comunidades autónomas que tienen entre un 3 y un 5% de población inmunizada. No es lo mismo una situación que la otra. Ahora, lo que sí pido es que una vez que lleguemos a un acuerdo, que ese acuerdo sea general para todas las comunidades autónomas y no tengamos tensiones innecesarias en un país pequeño como es España. Por tanto, vamos a esperar y vamos a ver. El criterio de prudencia no se debe de abandonar nunca, pero la situación epidemiológica no es exacta en todas las comunidades autónomas. Fíjese, nosotros tenemos situaciones en este momento como Ourense o Santiago, donde la situación es muy buena, y tenemos otras donde la situación no es tan buena. Esto en un territorio pequeño, imagínese en toda España, ¿no? Sí, presidente, quería preguntarle por la situación de esa residencia en Xinzo de Limia, con personas ya vacunadas. Ha habido 7 contagios por lo que sabemos. No sé si puede contarnos algo de cómo está la investigación a ese respecto y, sobre todo, pues cómo se encuentran esos residentes afectados por el coronavirus a pesar de estar vacunados. Gracias. Bien, efectivamente estamos siguiendo con interés lo que está pasando en esa residencia y los profesionales sanitarios están estudiando las causas que dan lugar a esta situación. Lo que está claro es que esto entra dentro de lo posible. El nivel de éxito, de efectividad de la vacuna está en el 94%. Algunas un poquito menos, otras un poquito más. Y cualquier vacuna, por muy pequeño que sea el número, pues hay casos donde no se produce la cobertura. Adicionalmente, también los expertos nos dicen que las personas vacunadas no significa que no puedan infectar. La carga viral es menor, ellos individualmente la soportan sin hacer ningún tipo de neumonía o de neumonía explosiva grave, pero esa carga viral sigue existiendo, ¿no? Por tanto, hemos realizado un cribado mediante pruebas PCR a todas las visitas de la residencia y todos dieron negativo.
Y tenemos una persona, creo que está ingresada, y lo estamos estudiando, como es lógico, ¿no? De los 7 usuarios, uno está en el hospital y otros 6 están en el centro asintomáticos. Todos los trabajadores son negativos, han dado negativo. Por tanto, digamos que en este momento, con la situación que tenemos, nos preocupa un residente del conjunto de la residencia, porque el resto de los 6 son asintomáticos y no parece que debamos de estar preocupados. Sí, por supuesto, hacer el seguimiento correspondiente. Y trabajadores y personas que han entrado en la residencia de visitas, todas han dado negativo con una prueba PCR de cribado generalizado en la residencia. En fin, vamos a ver y le informaremos, pero el porcentaje de efectividad de la vacuna no es el 100%, es un 94, un 95. No sé si estamos ante un caso de estos o otro caso distinto por patología asociada o por cualquier otra cuestión. Por supuesto, le daremos información una vez que los sanitarios nos la confirmen. Sí, presidente, fala de demorar ao máximo a decisión sobre a Semana Santa de cara á industria turística, por exemplo, e a mobilidade e os peches. No caso dos universitarios, por exemplo, decir, o curso digamos, paralízase uns días antes, non sei se sería pouco tempo para que estudantes galegos que están fora da comunidade ou incluso fora do país poidan decidir moverse ou non. Non sei se debería haber unha decisión especial, digamos, para os estudantes. Nos, en relación a este asunto, nos sorprende que se esté discutindo isto. Por lo menos, eu preguntei ao Consello de Sanidade, realmente nós non temos conciencia de que eso se esté discutindo. Nós nunca discutimos que un galego que estuda fora de Galicia non poda volver en Semana Santa. Nos sorprendería que un mozo, unha moza que estudia fora, que ten o seu domicilio aquí, non poda vir aquí con normalidade. Por tanto, descoñecemos cal é esa proposta, nin a intensidade da mesma, pero xa anticipo que nós non vamos a suscribir esa proposta. Nos parece absolutamente excesiva e desproporcionada. Se o que se quere garantir, nós estamos sempre a favor, e o pedimos desde fai moito tempo, de facer PCRs nos aeroportos e de facer PCRs nas estacións de ferrocarril. Se o Goberno de España non ten capacidade para iso, nos ofrecemos para facelas. E, por suposto, tamén, desde xa fai moito tempo, a todos os estudantes ou persoas que viñeron a Galicia cando estaba aberta a comunidade autónoma, teñen a obriga de apuntarse nunha páxina do Servicio Galego de Saúde, dar un teléfono de contacto e ofrecerlle un cribado. Pero, en fin, nós non contemplamos a prohibición de estudantes galegos residentes en Galicia que non podan volver aos seus domicilios de residencia durante o período de Semana Santa. Para eles sempre está aberta a comunidade autónoma. Espero que se aclare isto, porque efectivamente a mí mesmo me sorprendeu este tipo de información que, insisto, non compartimos. Bos días. Quería preguntar en relación a estas semanas dúas propostas que fixeron os líderes da oposición, tanto Ana Pontón como Gonzalo Caballero, de manter unha xuntanza con vostede. Quería saber cal é a súa opinión, se está a favor de manter esta xuntanza, e tamén relacionado con esta, coñecemos esta semana que hai activouse un movimento dentro do BNG que proclive a pedir a independencia, é dicir, a que o bloque insista máis na independencia de Galicia. Quería tamén preguntar a súa opinión a este respecto. E unha terceira relacionada co que pasou hoxe, que a inspección das forzas de seguridade nas dependencias de Alu Ibérica, e se cree vostede que precisamente a venta a fondos e entidades dubidosas, fondos de inversión, non cree que está sendo unha política errónea de venta das grandes empresas a este tipo de fondos? Gracias. Vamos a ver, en relación coa xuntanza posible coa oposición, eu sempre estou a favor de reunirme coa oposición. Sempre que a oposición, un líder da oposición me pida un contacto, un despacho, ou me chama por teléfono, sempre me ten ao outro lado do teléfono, como non pode ser de outro xeito. Recibín os líderes da oposición, cando me pediron ser recibidos, sempre.
A mí sí, o que me gustaría é que, se era posible, que as dúas forzas políticas se puxeran de acordo no formato que máis que consideren oportuno. Se se poden poñer de acordo no formato que propoñen, sería mellor e máis útil. Ora, nós sempre estamos abertos ao diálogo e veremos exactamente cal é o formato, se se poñen de acordo, se consideran que é razoable que veñan os dous líderes de forma conxunta, pois será así. Se o que prefiren é vir de forma individual e separada, tamén será así, pero si sería bo que se puxeran de acordo no formato que propoñen, sin dúbida. Nós estamos intentando dialogar. O foro clave para dialogar é no Parlamento. Agora parece ser que hai que falar dos fondos Next Generation, pero se fixemos unha comisión parlamentaria só exclusivamente dedicada a tal fin. Levamos semanas cunha comisión parlamentaria para falar dos fondos Next Generation e despois se dice que o goberno non quere falar dos fondos Next Generation. Xa non sabemos o que temos que facer, honradamente o digo. Pero, en fin, o importante é que a resposta para recibir os dous representantes dos dous partidos con representación parlamentaria, a resposta é sí, sin dúbida. Si propoñen un formato de común acordo, vamos máis rápido, e no caso de que non haxa un formato de común acordo, pois veremos o que debemos de facer. En relación con ese movimento que vostede concreta sobre o movimento hacia a independencia que plantexa o BNG, lamentablemente, eso é unha constante nos últimos meses. Eu podo asegurar que para min non é moi gustoso, nin teño ningún interese en estar preocupado, ademais das preocupacións que corresponden a un presidente dunha comunidade autónoma, estar preocupado porque a segunda forza parlamentaria sexa unha forza independentista. Por tanto, é imprescindible esa aclaración. Pero polo que dicen, e sobre todo polo que fan, é evidente que o Bloque entra nunha deriva independentista. Si o Bloque, en vez do Bloque Nacionalista Galego, quere mudar e chamarse Bloque Independentista Galego, pois sería máis claro na súa acepción e nas súas siglas. Aclararía aos cidadáns de Galicia realmente o que son. Pero, reitero, non teño ningún interese en entrar en discusións ao respecto. O que si digo é os manifestos, as asignaturas dos referidos manifestos e os socios electorais do BNG, un partido galego e, por lo tanto, un partido que me interesa, que sexa Bildu e Esquerra Republicana de Cataluña e a CUP, eso é escalofriante para os galegos en xeral e para moitos votantes do BNG que non están en ningún caso a favor de esa radicalidade do Bloque Nacionalista Galego. En relación con os temas que coñecimos esta mañá, vamos, que conocimos, solamente temos algunha información xenérica, hai unha intervención policial, lóxicamente creo que está baixo o secreto de sumario e, por tanto, non temos ninguna información. Teño unha chamada do delegado do Goberno, en canto salga de aquí, por suposto, que me porei en contacto con él. Primeiro, o máximo respeto ao que digan os xuíces, por suposto. A máxima profesionalidade das forzas e corpos de seguridade do Estado. O que é evidente é que a fábrica Albibérica non pode seguir na situación na que está. E o que é evidente é que o Goberno, o que lle pedimos que convocar unha mesa industrial para avaliar a situación da Albibérica, tanto na Coruña como en Avilés, non cumple esa solicitude que fixemos os sindicatos e as administracións. Se vostedes recolle as manifestacións da Xunta de Galicia, dende o primeiro momento dixemos que o proceso da venda de fábrica da Coruña era un proceso que todo parecía indicar que se pechara en falso. E, por tanto, compartimos a preocupación dos traballadores ao respecto. Tivemos unha reunión co Comité de Empresa. A primeira reunión que tiven como presidente da Xunta electo en xullo foi co Comité de Empresa da Albibérica na Coruña. E lle plantexamos ao propio Comité de Empresa as nosas reservas de como se tivera feito a venda de Alcoa ao fondo de inversión. Posteriormente ese fondo de inversión mudou, agora está outro. Nós, a verdade é que mantemos todas as cautelas sobre esa venda e os fins da venda. E nos sorprendeu moito, e por iso non participamos na decisión do Ministerio de Industria de autorizar a venda de Alcoa a un fondo de inversión, tanto a empresa de Avilés como a empresa da Coruña. Por
Por tanto, vamos a ver exactamente en qué consiste esa intervención policial e esa información requerida polos tribunais ao respecto. A preocupación sigue sendo unha preocupación moi alta e a situación de esa factoría na Coruña é unha preocupación evidente que lle trasladamos a todo o Goberno, sobre todo o presidente do Goberno eu mesmo, a ministra de Industria, o conselleiro e o vicepresidente segundo e a vicepresidenta cuarta que eu mesmo, xunto co vicepresidente, trasladamos fai unhas semanas. Non nos gusta o que está pasando aí, non nos dá seguridade, veremos a ver que o que se investiga e cales son os resultados de investigación. Sí, presidente, temos por videoconferencia unha pregunta a Beatriz Muñoz del diario.es. Sí, hola, boas tardes. A semana pasada chegou un moratoria para o eucalipto e quería preguntar se pode concretar canto se vai estender esa moratoria e como vai facer a Xunta para que se aplique. E, por outra parte, onte fixo unhas declaracións nas que falaba dun feminismo democrático e quería preguntar se pensa que hai un feminismo non democrático e, nese caso, en que consiste. Gracias. Que non se entendeu, Sí, a primeira pregunta. A ver se se escoita mellor ahora, se non traslado. Perdón? Sí, escoitase. Sí, adiante, Bea. Sí, non sei, ninguna, repito as dúas, o sea, No, a segunda escoiteina ben, a primeira a que non escoitei. A primeira era sobre a moratoria do eucalipto que se anunciou a semana pasada, si pode concretar canto tempo se vai estender e como vai facer a Xunta, con que ferramentas e con que métodos para aplicala. Moratoria de eucalipto. A moratoria de eucalipto aprobada a semana pasada. Perdón, sí. Moratoria de eucalipto, efectivamente, nós plantexamos unha moratoria na plantación de eucalipto e a nosa idea é meter unha emenda na lei de abandono de terras que se está tramitando no Parlamento galego neste momento. E propuxemos a oposición un pacto pola moratoria de eucalipto, ese pacto foi rexeitado, bueno, non chegamos a un acordo, nós vamos a plantexar porque é necesaria unha lei, esa moratoria no vehículo legal que acabo de facer referencia. En relación co discurso de onte en Vigo, reitero o contido e alcance na súa totalidade do discurso en relación ao feminismo. Tiven a oportunidade de presentar e ser convidado a presentación de un libro sobre o feminismo no ámbito da figura de Emilia Pardo Bazán, reitero o dito, punto por punto sobre o que dixen na presentación do libro. Sí, unha última que nos traslada a Cadena SER refírese a que nos últimos días se observa un repunte dos contaxios en Galicia e pregunta se cree que estamos comezando a pagar a desescalada. Bueno, nós non temos esa información. Nos últimos días non estamos observando un repunte, polo menos a información que temos nós aquí. Estamos con porcentaxe de PCR positiva no 2%, 2,17 fixemos onte. 1,87 fixemos antonte. En antíxenos estamos, se quere coller todos os días en antíxenos, estamos o 25 de febreiro nun 2% positivo, cada día foi 2, 1,4, perdón, 1, 0, 1, 1, 0, 4, 0, 4, 0, 2 e ayer 0,3. En antíxenos non vexo o repunte. E en PCRs positivas empezamos o día 25 de febreiro, PCR positiva 3,1, seguimos os días 4,2, 2,9, 2,0, 1,7, 1,8, 2,1. Non nos parece que haxa un repunte, o digo honradamente, e despois a incidencia media en 7 días e a incidencia media en 14 días seguiu baixando todos os días. O que sí é certo é que os períodos epidemiolóxicos deben de medirse de cada 7 de días. E, por tanto, aínda non medimos o período epidemiolóxico da decisión que adoptamos e entrou en vigor o pasado venres, o xe é xoves. Ata o sábado, domingo de esta semana non miraremos cal é o impacto da apertura na comunidade autónoma nos territorios que a fixemos. Pero, de momento, insisto, de momento, non estamos advertindo un repunte. Seguimos con tasas francamente boas. PCRs positivas por debaixo do 3% é unha porcentaxe boa. Levamos toda a semana, dende o 25 de febreiro todo agora, nunca chegamos ao 3%.
arrancamos co 3,1, 4,2 e a partir de aí 2,9, 2,07, 1,7, 1,8, 2,1. E en antíxenos, por suposto, empezamos con 2 e estamos no 0,3. Ahora, digo, cantar victoria ninguna, o período o vamos a ver o próximo domingo, e por iso unha das razóns polas que non abrimos a área sanitaria da Coruña e a área sanitaria de Pontevedra era porque as decisións que adoptamos empezaran o venres e non tiñamos información de como foron evolucionando nas áreas que abrimos, nin tampouco como evolucionaron nas propias áreas da Coruña e Pontevedra, que abrimos a mobilidade moito e as terrazas. Portanto, o resumo é que vamos a seguir traballando con ese criterio de prudencia, vamos a seguir dando información en tempo real e vamos a seguir adoptando decisións e siga habendo 2 reunións do comité clínico a semana. 2. Normalmente martes e venres. E seguiremos tomando decisións ao respecto. Por iso, de aquí ao día 3, 2, 1 de abril queda moitísimo tempo para valorar ese tipo de cuestións. Moi ben, pois moitísimas gracias.